Gracias.
All right. Gracias.
se despoliticiza el tema del feminismo y ya se nos orienta toda esa potencia, se canaliza hacia un aspecto que puede ser menos conflictivo y menos dañino para el conjunto, para crear una gran movilización. Así que yo creo que hay un trabajo muy, muy importante, un trabajo pedagógico muy importante, que contribuye a reparar esa transición transgeneracional y ese trauma de frustraciones, de expectativas no cumplidas, y que la única posibilidad es conectar, hacer que todos esos movimientos, esa capacidad, esa potencia, empiecen a pensar en que se puede elaborar un discurso, un relato que sea coherente y que sea integrador, que nos permita entender no particular o no concreto, sino insertar esa movilización, esa preocupación, insertarla dentro del contexto global. Hacer ese camino es una actividad de voluntad. Entonces, yo confío mucho en las generaciones jóvenes, por supuesto, pero tenemos que saber cuáles son las batallas y cómo podemos nosotros impulsar también ahí. Hay un tema que me parece clave, es el tema cultural de nuestros jóvenes, el tema del hedonismo, el individualismo, el consumismo, todo eso son elementos totalmente deductores, que acaban con la posibilidad de establecer esas conexiones que son fundamentales. Desde mi punto de vista, la crisis que estamos viviendo ahora es una oportunidad precisamente para hacer ese trabajo, ¿no? Ese trabajo de pensar, de colocarnos en una situación en la que tengan que pensar cómo salimos de esta. Y no esperando a que bueno, nos den instrucciones de cómo salir de ella. Bueno, nada más. El riesgo también que tenemos del negacionismo entre la gente joven, que es muy importante. Yo, antes de venir aquí ayer, estuve poniendo un examen en la universidad y bueno, te das cuenta de que hay muchos chicos jóvenes que los discursos estos de que son los jóvenes los que transmiten la enfermedad, etcétera, les está saturando y tal, les está culpabilizando, saturando, que ven la forma de salir ahí es rechazar y cuestionar esas medidas, ¿no? Pero en lo superficial, es llevan mascarilla dentro. Pero no se está pensando sobre lo que significa este resetamiento del sistema, que ya estaba planificado de antes y que esto ha sido una oportunidad para poner en marcha un montón de medidas de control social y de disciplinamiento. Muchas gracias. Seguimos con la siguiente.
Francia, sentimos la reunión de las jornadas de hoy, me voy a coger a cargo de Julio Parada Rodríguez, profesor Bernardo de Historia Contemporánea en la Facultad de Historia de Ourense. Dirigí, participó en varias de proyectos de investigación en el ámbito estatal e internacional, autor de creo que 200 artículos, relatorios y comunicaciones de congresos nacionales e internacionales. Está especializado en los estudios de la República, del franquismo y la transición a la democracia. Y entre sus últimas monografías destacan franquismo y representación en Galicia, nuestra represión, la construcción del franquismo en Galicia y más recientemente también coordinó con la colectiva Galicia en transición. Ha asumido en algunos de sus artículos una de las ideas básicas de estas jornadas, que durante la transición política la construcción de una memoria social convente, conveniente, convertirse en un elemento central de la praxis política. Que a súa necesidade, esa necesidade de unha memoria conveniente foi asumida por unha parte dos intelectuales da sociedade que adoptaron unha cena de equidistancia que situaba no mesmo plano de grado vencedores e vencidos. Cada fada da creación dunha memoria adecuada, dunha memoria conveniente, incluso a nivel historiográfico, que xa que non resultaba políticamente correcto na propia momento de transición incluso un estudiante, analizar a parte que lle correspondía a cada bando, non? Poñéndose unha historiografía de reconciliación que favoreceu a consolidación das formas vixentes de dominación social. Existe claro que houve un pacto político que fixo que coa amnistía política tamén tivese prescrito o dereito a coñecer, non? Como se tamén se amnistiasen as ideas que sustentaban o réxime. O profesor destaca as ideas do que a aceptación de que garantía a impunidade da outra parte constituía o único camino para integrarse no xogo político, supuxo a derrota ética das forzas democráticas e o grande triunfo formal da clase política do franquismo. Por eso, antes, o profesor Prada tamén traballou en explicar a transición que realiza como o fondo do país, afirma que unha análise da transición dende a periferia a mostra unha realidade máis convulsa e menos pacífica do que se sostiña dentro da perspectiva centralista e na súa exposición de hoxe vai poñer de manifesto que analiza dende o punto de vista historiográfico as outras propias testemunhas, memorias, e vais en contraposición do que ocorre no resto do Estado. No interesante libro que combinou unha vez en transición do que foi o coordinador, recóllense visións diferentes de como Galicia afrontou o cambio de democracia, de como houve unha coexistencia de actitudes, de prácticas, de inercias, unha evolución política que non seguiu tampouco o encontro definido que se establecía dentro do poder central. O libro tamén subliña a importancia dos movimentos do sindicalismo campesiño, do que era unha transición sobre os 60 contestadores de actividades que realizaban en os campos universitarios, e tamén como se engañou o factor da protesta decisivo para que ese cambio de régimen, en 1972, cando a empresa Bazán de Ferrol non chegou a acordo cos seus representantes sindicales, non chegando a un conflito de elevada intensidade que resultou xa de mortos e feridos. Fontes internacionais non proban que o que aconteceu naqueles días no Ferrol tivo unha trascendencia enorme e que foi a primeira visualización ao exterior de que a dictadura non podía continuar, representando un punto de inflexión para ese futuro do réxime, aproximando as súas primeiras sendas de la caída definitiva da dictadura. Con esta bagaxe, estas ideas, estes artigos e reflexións, pois se acudirá e prepararos un recorrido tamén historiográfico sobre o que foi a transición da democracia. Moitas grazas. Foi tan boa no resumo das tesis que xa non sei moito máis que dicir, pero a verdade é que tampouco a miña intervención se enfocaba en resaltar ese tipo de cuestións que, como digo, tamén se dixeron, xera un pouco no que se me pediu, un percorrido non só historiográfico, senón dos diferentes enfoques, dos diferentes discursos da transición a lo largo do tempo e un pouco como se elaboraron eses discursos en Galicia que creo que nos temos non perder a máis grande de todo o que Ángel se foi antes exponendo, xa vos dixo descuenta que hai distintos momentos, distintos momentos de transición e distintos enfoques, porque xa mentimos en mirar por algo que nos dixo referencia. Entón, as primeiras investigacións que se fixeron e os primeiros discursos sobre a transición non foron obra de historiadores. Os historiadores
todos los caballeros que Dalgún aceptó en sus cargos. Como lo hicieron simbólicamente, digamos, yo creo que por algo que en aquel momento era parecido claramente concreto y efectivo, era la percepción de trascendencia de lo que se estaba viviendo. Aquellos acontecimientos eran fuertemente trascendentes. Es curioso como politólogos o historiadores podemos coincidir en el diagnóstico final macro, ¿sí? La dominación del capitalismo final, no de la reproducción, como un historiador puede llevar ese discurso y ese análisis, el tránsito de modo de producción esclavista pasando a feudalismo. Sabemos la estructura de dominación en cada época que busca es una perpetuación. Pues, sin embargo, estas herramientas son muy diferentes hasta aquí. Había realmente en aquel momento percepción de que un cambio naturalmente político, no económico, no de estructura de dominación, pero que era trascendente. Y que además era muy rápido y muy acelerado, porque entre otras cosas había percepción de que en 40 años aquí no se moverá nada. Como decía antes, fueron politólogos, sociólogos, economistas, y también se ha procedido de lo que en aquel momento se llamaba el derecho político, ya sea en el facultad de San Chino, como derecho constitucional, los primeros trabajos. Algunos de todo, diáfanes, José María Gabel, pero también toda la fase de su nueva fundación sistema, lo que fue, José Félix Fijanos, Ramón Guerrero, Julián Santa María, tres tomas de Guerrero, siempre procedente, como digo, de derecho político, como fue Fuentes Esteban, o de economía, como José María Clavel, incluso desde el punto de vista de la filosofía de derecho, por ejemplo, Elías Díaz. Bien, este tipo de estudios era un lugar sintetizando mucho, pero para intentar hacer visible o correlato, de tres grandes líneas de investigación sobre la transición. Los procesos electorales, los partidos políticos, y lo que podemos llamar más propiamente enfoques sociológicos. Los procesos electorales básicamente fueron guiados por la premisa de que tenemos que explicar qué variables políticas, qué variables sociológicas explican los primeros resultados electorales. Las elecciones del 77, los procesos electorales del año 79. Estamos hablando, por ejemplo, los capítulos de un libro que coordinó Jorge Esteban sobre el proceso electoral, vemos muy claramente cómo llevan estos estudios. Sobre los partidos políticos, lo que dominaron fundamentalmente en esta primera fase era que podríamos llamar los enfoques de tipo vertical. Es decir, lo que interesaba era desvelar las estrategias de los líderes políticos de estos partidos y, por ejemplo, mucho menos, eran los procesos de implantación territorial de esos partidos. Para entendernos, no interesaba un CD de Galicia, y un CD de Galicia, sino las estrategias de un CD. Tenemos ahí, tomando entonces ejemplos, algunas referencias de esto. Los enfoques sociológicos estaban guiados por otra premisa. Los enfoques sociológicos, básicamente, lo que partían era el análisis de las transformaciones económicas y sociales de los años 60, donde efectivamente estamos a la cerca, como luego será ciertamente un proceso de cambio político, naturalmente, y partiendo de la idea de cómo eso que afectaba a esta energía, y claramente así se parecería, y ahí están todos esos enfoques de propensión de la sociedad española a asentamiento donde se denominaban asociaciones de tipo extremistas, de posición eurocéntrica, pero enseguida empezar también dentro del mundo de politología y del mundo de sociología otro tipo de enfoques diferentes, que fueron fundamentalmente llevados e estimados por lo que se empezó a producir en los años 70 en Latinoamérica, que fue atraída por unas dictadoras de corte elitista, y por supuesto fue a finales de los años 70 cuando este tipo de estudios experimentaron un crecimiento exponencial a raíz de la caída de las democracias populares de los fueron investigaciones que, a diferencia de las primeras que hicieron politólogos y sociólogos, lo que buscaban era intentar agrupar una explicación de un cambio que se percibía como global. Se estaba percibiendo de que, a ver, entre la revolución de los maravillas de Portugal en el año 74
favorece este proceso democratizador. Por lo tanto, en esta búsqueda de modelos interpretativos globales, además se vieron muy potenciados por lo que era, desde el punto de vista de la influencia de teorías politológicas, las llamadas teorías de modernización, que en el 19 y los años 50 tenían un gran acreditamiento en los Estados Unidos, un gran desafío, y también acabaron llegando pues, a España. Y otro de los elementos centrales de esta cuestión fue lo que se denominó o arquetipo funcionalista. Los dos eran muy sencillos, en principio. Son condiciones previas de partidas necesarias para un proceso de democratización, además es el pacífico, que además es el exitoso, un crecimiento económico previo y un desenvolvimiento potente de las clases medias. La medida de las clases medias son los auténticos hombres, las democracias, entendidas naturalmente, en sentido liberal. El tipo de enfoque liberal en seguida un efecto particular, peculiar. En algunos casos claramente buscados, en otros simplemente fue un efecto tal. El fallo de desenvolvimiento de visiones contrafrentes, por una banda con dictadura franquista y por otra los Estados Unidos, que no lo hacerse liberó fácilmente. Dado que el régimen franquista fue un artífice de ese crecimiento económico de los años 60 que potencia el crecimiento de las clases medias, no lo hizo tan mal, porque el resultado del proceso español fue pacífico, fue exitoso desde el punto de vista político. Y al mismo tiempo, los Estados Unidos tampoco se hicieron tan mal, porque a su estrategia de colaboración con estas dictaduras de signo tarifista de las clases medias fuerte, no lo hizo tan mal. Porque el resultado de los franceses tenemos que fue un proceso cíclico que está superando desde la unidad de vista de los nacionales. Y al mismo tiempo, los Estados Unidos tampoco se hicieron tan mal. Lo particularmente es la aceptación de colaboración con los dictadores, las dos de colaboración con las clases medias, las dos de colaboración con las clases medias, las dos de colaboración con pues se presentaron las teorías de la democracia consociativa del señor Castaí, Gareth Lippert, uno de los politólogos más influentes en aquellos momentos, y también de José Liz, que fue una figura que en España tuvo muchos seguidores, no solo desde el punto de vista de la politología, sino también por sus conexiones con varios historiadores que, por tanto, también serían figuras referentes y que incorporarían gran parte de su base y sus análisis. Pues, por ejemplo, que todo el mundo conoce de Lenin, bueno, por supuesto, el franquismo no era un régimen totalitario, y a todo el dictador, bueno, era un régimen autoritario. Entonces, este tipo de matices que tanta influencia tenían en el desenvolvimiento de discursos y de enfoques posteriores. Bien, lo que hemos un poco comentado, ¿no? El tipo explicativo dominante. Es decir, si las teorías de modernización y el arquetipo funcionalista nos den el crecimiento económico y las clases medias, si los estudios de las élites nos den propensión de efectos de las élites, son un cuarto elemento. La estructura de oportunidades abierta en el contexto de Franco, porque favorece lógicamente que la propensión de ese pacto favorece a denominados sectores aperturistas o reformistas del propio régimen que van a ser los verdaderos eiros de la transición. La suma de estos dos elementos resulta fundamental. Naturalmente, en estos enfoques, lo que no tenga cabida de ningún sentido son las manifestaciones de disidencia. Y no me parece la protesta social, no me parece un movimiento obrero. Solo llegamos al papel dominado por la fortuna de la historiografía de los ciudadanos corrientes, que de los interpretativos globales de colaboración con el nazismo, en el caso italiano, se incorporarían en el punto de vista historiográfico o discurso de los historiadores. Pero además, en el caso de España, esto se ve reforzado por la proliferación masiva de las memorias de los protagonistas del cambio político, de ese cambio político. Y la memoria histórica de los Estados Unidos sobre esto. ¿En qué sentido digo que favorecerá eso? Pues las memorias, los protagonistas del cambio político están dictadas todo por el mismo Trump.
Gracias.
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 para la
Será pues medianamente longo, pero a sentenza está moi ben fundamentada e moi sólida. Desde logo, eu creo que hai moitísimas posibilidades de gañar esta sentenza ao final. Haberá outras persoas que o viran, pero desde logo moitísimas. E isto é un balón de oxíxeno moi importante por unha cuestión, porque esta primeira victoria sobre o franquismo, que para algunhas persoas lle pode resultar pois pequena, ridícula, se a brutalidade do réximen, conseguimos facela desde aquí. Eu creo que é o importante. Conseguimos facela tamén con todo orgullo de que fomos capaces de facela co traballo de xente do país, co traballo desde as asociacións, co traballo desde a investigación, desde a divulgación, desde o mundo das universidades, co traballo tamén desde as institucións. Por tanto, eso é moi relevante para que, digamos, ao final, tantísimas décadas, tantísimos anos de loita, de un resultado positivo. E temos pois todos eses azos para ir a polo outro patrimonio dos Franco, que sabemos que está aí, non? Verdade? Está aí tamén a Casa Cornide, están aí as estatuas de Abraham e Isaac, están aí as pías bautismais de Moraime, está aí pois os restos do Pazo de Dodro e tal. Hai, en verdade, moito traballo aínda por facer, en que continuar. Pero tamén hai, e temos que seguir, por suposto, atentas no traballo, tamén vemos que a Fundación Francisco Franco continúa encargándose da xestión das visitas, continúa facendo apoloxía do franquismo. Por tanto, sabemos... Gracias.
Se ponen en cuestión los negocios jurídicos realizados en momentos muy delicados, tanto en la guerra como una vez proclamado jefe de Estado Franco, y la primera vez, me estoy, repito, en que se ponga en cuestión que, más allá das formas, muchos de los negocios que allí se realizaron fueron fruto de la coacción o de burda simulación, de la mentira. Algo que creo que todos teníamos presente, muchas personas. Es cierto que no derecho a las formas son fundamentales, y es cierto que en este caso había un problema engadido, que era que, de forma inteligente, o xenoadísimo, el dictador estaba muy bien asesorado, y ahora comentaré un poco el hito histórico que se produjo en esos tres años, o paso fuera registrado acertadamente a nombre de don Francisco Franco y su esposa. No aparece por ningún lado referencia alguna a relevancia o puesto que tenía ningún ni otro, ninguna. Cuando a mí me llama Goretti para plantarme la posibilidad de hacer un informe, me quedé un poco abrayado. Dicen, ver esa posibilidad. La posibilidad no es que no existiera, era quizás o medo a, bueno, medo, quizás o medo a prudencia, decir, bueno, pero vamos a cuestionar lo que ocurrió allí, cuando esto está registrado en el registro de propiedades, cuando reunió todos los formalismos necesarios, y si cuestionamos esto, y esto que me preocupa para el futuro, entonces tenemos que cuestionar muchísimas más cosas. Es cierto que muchos de los otros negocios jurídicos pues no haya documentación, que gracias a Carlos pudimos tener para esto. Pero no son negocios jurídicos los que participaron el dictador. Si una sentencia, y ahora diría una serie de páginas que creo que son de lectura obligada, porque son muy reveladoras, están bien escritas, y una sentencia muy poco uso, que ninguém se cree que va a leer una sentencia árida y de imposible lectura, para nada, una sentencia muy agradable. Digo que no se cuestionan los negocios jurídicos, sino que en esta sentencia, yo tengo que decir, hay personajes que participan muy activamente en todo este proceso y que sorprende que todavía en este momento, en este país, tengan la consideración que siguen teniendo, estando publicada ya esta sentencia. Y que participaron muy activamente y que probablemente alguna de las fortunas que se generaron como consecuencia de negocios jurídicos realizados de una manera similar a lo que se realizó en la venda do Pazo de Meras serían más que cuestionables. Hay otra cuestión muy sorprendente. Goretti hablaba de que la revista Ola y las revistas del corazón nos hacen eco. Yo estoy mucho más sorprendido de que los foros jurídicos tampoco se están haciendo eco. Y eso me preocupa. Estoy suscrito a muchas revistas jurídicas y no tienen más relevancia a prohibición o permisividad respecto a peche dos locales de hostelería. Ya sé que es un momento muy delicado. Pero sorprendeume, no velo prácticamente en ningún lado, ni a ver más comentarios que os que pueda topar en las redes sociales. Digo esto es preocupante porque realmente, desde el punto de vista, sé que o meu ámbito es, bueno, decir, conservador, no digo derecha o izquierda, muy conservador, y que esto es poner patas arriba muchas cosas. La sentencia es boa, es una boa sentencia, pero una sentencia singular. Singular por lo contido, a redacción, porque dedica nada menos que 60 páginas a hacer un relato histórico que es lo que se fundamenta toda sentencia. Sin ese relato histórico no hay sentencia. Y digo que esto es singular porque no es habitual en un ámbito jurídico, donde lo relevante suele ser los documentos que se aportan, las pruebas que se practican, las periciais. En este caso, mesmo falaba ahora con Carlos, na vista y cuando se citan las testemunhas y participan, no se ve tanto como en un ámbito jurídico donde ¿es usted consciente de que hizo esto ayer? No, sí, vale, ya está. No, fue unas declaraciones extensas y muy distintas. La sentencia hasta tiene un contenido emocional. Y yo creo que eso es positivo. Os repito, cuando digo preocupante es porque todavía queda recorrido.
E a sentencia está moi ben armada xuridicamente, moi, moi ben armada. É unha sentencia que toma como base unha demanda fantástica, das mellores que ouvín, que é a que plantaron Javier e Adela, dous abogados do Estado moi, moi brillantes. E que o fixeron, eu creo que colaborando activamente con Carlos, de forma excepcional, sin deixar un só cabo solto, que é o que leva a convicción da xuiza ao pronunciamento que ten. Por suposto, en dereito, as cousas sempre son grises, non que son blancas, sino que son negras. Creo que hai que seguir movilizándose, hai que seguir, porque fruto, e na sentencia así o di, parte das consideracións que fai a sentencia teñen moito que ver coa movilización que houve e as demandas que houve, e teñen relevancia xurídica. Non é unha cuestión só de presión política ou presión social, é que acabaron tendo esas movilizacións moita relevancia xurídica. E a investigación realizada polos investigadores non só foi excepcional polo que foi, sino que ten moita relevancia xurídica. Insisto, é a primeira sentencia onde se cuestiona esta circunstancia. Espero que cunda. E é certo, ademais, que isto é moi sorprendente porque no noso ordenamento xurídico, se falaba na anterior intervención da transición, nós non tivemos unha transición xurídica real. A arquitectura xurídica do Estado actual, excepción feita da democratización das institucións, é prácticamente a mesma que había durante o franquismo. Non houve un cambio sustancial, non houve unha transición. Se une a Lei de Patrimonio Nacional do ano 40 e a Lei de Patrimonio Nacional do ano 82, son iguais, prácticamente. Por que no ano 82 non se acordou o Estado declarar Patrimonio Nacional por lei o Pazo de Meirás e outras moitas propiedades que xa estaban cuestionando? Ese é un dos puntos febles de todo este proceso, a inacción das administracións durante tanto tempo. Mesmo os demandados, a familia Franco, invocou uno. E despois falaré disso. Digo, é un punto delicado, porque quen podía ter reivindicado a titularidade do ben non o fixo durante, dendo anos 70, poñamos 78, pois a todía da demanda. É certo que non había documentación que apareceu. E é certo que, como dixo ben Goretti, ese contrato de compraventa foi clave, creo, para o desenvolvemento do proceso. A Lei de Memoria Histórica ten un valor, pero, desde o punto de vista xurídico, un valor moi relativo, por non decir nulo. Non pon en cuestión nada. Si ten unha relevancia, por suposto, formal, emocional. En isto son moi práctico, pero creo que, a vista disto, e se isto se consolida, habrá que empezar a reflexionar sobre estas cuestións que trasladei. Cando menos reflexionar. Non pido que haxe un artigo, pero cando menos na exposición de motivos que se poña en valor que houve un contexto singular que determinou uns negocios moi singulares. O relato de que ocurriu antes da demanda e da sentencia xa o fixo Ben Goretti. O certo é, quero insistir en que cando a min se me fai o encargo eu teño todas as dúbidas. E froito da insistencia de Carlos, de Goretti, das reflexións, das moitas reunións que tivemos, do contraste con amigos como Carril e con moita xente, cheguei a convicción, pero con moitas dúbidas. Eu tiña convicción, clara, evidente, era notorio. Pero nos xulgados, además de ser das cousas evidentes e notorias, hai que demostralo con papel. Estaba perfectamente documentado que se fixeron a compraventa no ano 38, pero non aparecía. E o peor é que estaba documentado que fora un documento público, co cual, se non aparecía nos registros notariais, é que non era. E ese era o problema maior. Estaba documentada unha doazón a través dun documento que desapareceu. Vale, pero doazón que xa dende o principio tiña dúbidas porque non se levou a documento público, a escritura pública, e, polo tanto, de acordo co Código Civil, é nula. E é curioso porque a partir do ano, corrixasme, creo que 39, e ata o ano 41, non volve a haber prácticamente referencias aos negocios do dictador en relación co Pazo, máis alá das obras que se realizan. Hai un dato, no ano 40, a finais do ano 40, se aproba a Lei de Patrimonio Nacional. Franco se apura no ano 40, un ano despois de rematar a guerra, en aprobar unha lei para recoñecer que todos os bens que estaban escritos á coroa, que a República non tratou, porque este foi outro problema que tivemos xurídico, arquitectura xurídico-administrativa e pública da República foi feble, foi un mero continuismo,
da época de Calvo Sotelo e do dictador Primo de Rivera. Non hai, máis alá, repito, da democratización. Volvimos a que no mesmo erro, pasado o momento da transición. No ano 40, e isto a mí me levantou unha certa sospeita, porque o dictador se apura a declarar todos os bens que estén adscritos e o uso da xefatura do Estado bens do Patrimonio Nacional. Por suposto, o Pazo de Miras non. 4 meses despois se formaliza esta escritura de venda por 80.000 euros. Ben, a convicción parecía clara. O uso que se lle deu ao Pazo está documentado na sentencia. 60 páxinas do uso que se lle deu. É certo que tamén hai elementos como o pago dos impostos, onde entendo que sibilina e astutamente os fai Franco persona física. Inda que outra serie de actividades, non. Esta vai ser a clave dos posibles recursos. Eu adianto, creo que estou convencido por onde vai plantar a demanda os demandados e comentarei despois. Unha clave vai ser si o uso que se fai dese ben é persoal, pero dada a relevancia da persoa que ocupa o ben, hai outra serie de elementos que teñen un carácter público, para entendernos. Si hoxe o xefe do Estado vai a unha casa privada e veranea nela, vai a haber guardia de seguridade, se van a instalar alarmas e se van a facer obras e se van a facer con recursos públicos. É un pouco a liña argumental da parte demandada. Se ven, o caso do uso do Pazo de Meirás é moi distinto porque o uso foi moito máis intenso. Ben, non me estendo, sí, quería aclarar algunhas cuestións. Quen demanda é quen pode demandar, única e exclusivamente. Non se intentamos o Patrimonio Nacional. Eu sigo convencido que realmente se un ben está escrito e así o día de Patrimonio Nacional a uso da xefatura do Estado, e do Patrimonio Nacional. Pero neste caso, digamos, se fixe unha reflexión máis xeral e se fala da Administración do Estado. Digo que é quen pode demandar, e é o único que pode demandar, na medida en que, de prosperar a demanda como prosperou, será o que se beneficie e revertirá para ir o ben. A acción que se planteou foi unha acción civil, que foi o que planteamos nun primeiro momento no informe, é unha acción reivindicatoria. Reivindico un ben que é meu. E iso só pode plantear o demandante. Digo isto porque o resto de institucións que participaron, Concello de Coruña, Concello de Sada, Xunta de Galicia e Deputación da Coruña, teñen a natureza de coadxuvantes, teño que lelo porque son adhesivos simples. É unha figura nova da Lei de Axuizamento Civil que, para entendernos, votan unha má. Pero eles non van ser beneficiarios directos, son beneficiarios indirectos. A Xunta, pois porque o ben está declarado vivo, os concellos e a deputación porque participaron e se viron forzados a participar activamente na doazón de Seben. Digo isto porque tamén teño serias dúdas de que o seu papel poida ser moito máis activo que o que ten o Estado nun eventual solicitude, por exemplo, da execución provisional da sentencia. Teño serias dúdas. Obviamente o papel decisivo, e nesto comparto con Goretti e a Xunta de Galicia que poña as medallas que queira, o papel decisivo, neste caso, foi da Abogacía do Estado. Unha demanda impecable que se pode ler. A sentencia ten 400 páxinas. Hai que empezar a lela na 260 e despois para atrás. Digo porque aí é onde comeza a reflexión da xuiza. A páxina 260 é mera reproducción do que presentaron demandantes, demandado e os coaxuvantes. Da páxina 267 á páxina 326 é un relato histórico, que eu teño que decir, ele está aquí, é un breve resumo do libro de Carlos Emanuel. Moi ben relatado, cunha linguaxe pouco xurídica, máis histórica, pero que a xuiza utiliza porque ela di que poñer en cuestión un negocio realizado no ano 39, cando xa non vive ninguén, cando non hai datos, máis alá de unha serie de documentos, só se pode entender se entendemos o relato histórico. E fai un relato histórico que contextualiza moi ben. Donde pon de manifesto contexto violento. É un relato duro. Eu creo que elixe as partes máis duras. Un relato donde algúns personaxes salen moi mal parados. Con toda a razón. E un relato onde se vai ponendo en evidencia o que despois se vai relatando, que é o que paso a comentar agora. Que por que chegamos a conclusión, chega a xuiza de que o Pazo é da Administración do Estado e a familia Franco Cerdeiros non merece unha indemnización. Digo isto porque non sei se conocedes, hai un auto dictado hai 3 días
no que a familia, os demandados, piden aclaración da sentencia e onde a xuiza insiste en que a sentencia é moi clariña, non ten moito que aclarar, e falarei desto nun momento. Non me vou estender moito máis, porque creo que o máis interesante son as preguntas. Primeiro dato, constatado, houve unha venda. Houve unha venda no ano 88. Quen comprou foi a Junta pro paso del caudillo. E lo compra para donarlo al caudillo. É certo que sempre se está mezclando Franco, el caudillo, el generalísimo, Franco, Francisco Franco, el caudillo. Quero decir, esas palabras van xirando. Pero a xuiza, en un primeiro momento, ten clara unha convicción. Si la Junta Propazo era Propazo del caudillo, es evidente que el caudillo no era un sujeto, una persona física. Era o que foi despois xefe do Estado, e se autoproclamou xefe do Estado. Ben. Esa venda existiu, 406.000 pesetas, e se documentou e se formalizou. En definitiva, no ano 38, o paso era desa Xunta. Aí se plantearon dúbidas, non vou entrar porque son moi complexas, porque unha das persoas que vende tiña unha reserva legal, a partición da herdanza non estaba feita, e no acto de venda, unha das persoas que vende renuncia á reserva que tiña do 811 do Código Civil, argumento que utilizou a familia para decir que a venda inicial era nula. De todos os xeitos, vou decir, eses tres negocios que se producen, para a conclusión final, son prácticamente irrelevantes, polo que direi. Unha vez que se fai a venda, se procede á donación. A xuiza di que a venda foi correcta, ilícita. A doazón non se sabe ben a data, porque non hai un documento máis alá dun documento formal que estaba en posesión da Diputación. E fluctúan as datas entre marzo e decembro, obviamente tivo que ser despois de agosto, porque a compravenda se realizou en agosto do ano 38. Ben? Certo é que a muller do dictador visita en decembro o paso e toma posesión formal, e despois o dictador. Ben, e a convicción de todo o mundo de que aquilo se lle doara o xefe do Estado. Comenzase a facer obras, etc. E no ano 40, sorprendentemente, perdón, no ano 41, se procede novamente a venda do Pazo, e aí sí se inscribe no rexistro. A primeira venda non se inscribiu no rexistro, a segunda venda se inscribe no rexistro. Pero o notario, era un notario de Betanzos, sí apercibe unha cuestión. As 80.000 pesetas non se entregan no momento do acto. E as vendedoras van renunciar a toda acción que poidan ter, eventualmente, no futuro sobre o paso. Tamén un tanto curioso. Non tanto a entrega do dinheiro, porque era habitual naquele momento non entregar o dinheiro, sino dar conta de que se entregara. Inda que a límita siquiera se dá conta que se entregara. E a partir de aí, empeza a ocupación do paso. Por parte de quen? Ben, por parte, parece que do xefe do Estado. A clave da sentencia é ese negocio que está protegido por unha presunción de veracidade, froito de que está no rexistro, nos pone que a maioria sabemos que se un ben se inscribe no rexistro, se presume co propietario e o titular que aparece no rexistro. Se pode desmontar esa presunción? Se chama presunción iuris tantum. As iuris es de iuris non se poden desmontar, sí. Pero desmontar unha presunción sobre a base de documentos que están na prensa ou declaracións é moi difícil. De aí a sorte que aparecerá outro documento de compraventa que estaba no rexistro notarial. E que o que permite decir, non, non, isto é un contrato simulado. A figura dos contratos simulados é unha figura non, digamos, legal, sino jurisprudencial. Son os tribunais os que o contrato simulado consiste en algo que conocemos moitos. Eu fago un contrato, pero no fondo estou facendo outro contrato ou non estou facendo nada. E só simulo facer un contrato. Simulo unha venda baixo prezo, pero prezo distinto. Ben, é un contrato simulado. Simulo unha doazón, pero que estou facendo unha venda, pero o dinheiro non figura. Eso se chama simulación parcial. A simulación total ou absoluta, que aquí ten importancia, é cando simulo un contrato e aí non hai nada. Ni se compra, ni se vende, ni se entrega el bien, ni hai precio. Non hai nada. Por que é importante? Porque os contratos simulados, totalmente, que foi o que propoñemos, a acción para reivindicar o eventual propietario é imprescriptible. Se pode plantar en calquera momento. Se non fose así, teríamos máis dificultades. Vale, o contrato é simulado. Se nos quedamos aí e non decimos nada máis,
podemos chegar a unha conclusión terrible. El propietario del Pazo é a Junta pro Pazo. Pero non. Non é a conclusión, porque... E aí ven outra parte clave da sentencia, que o Estado argumenta que o Estado, a través da figura do dictador, o Estado ocupou o Pazo máis de 30 anos, de mala fe. Ollo o que estamos dicindo. Aquel Estado actuaba de mala fe. É moi importante, porque non só actuou de mala fe na compra e na venda e na simulación, actuou de mala fe durante toda a ocupación durante a dictadura. Era consciente o Estado de que aquel ben non era do suxeito xefe do Estado, sino da xefatura do Estado. Por que se chega a esta convicción? Porque todas, prácticamente, todas as obras que se fixeron no Pazo foron con recursos públicos. Xa digo, ben, non é o máis relevante. Dous, porque había unha guarda que permaneceu no Pazo, curiosamente, ata despois da dictadura. Ten unha relevancia, pero máis relevante, porque foi utilizado polo xefe do Estado como sede de Brán, igual que el Pardo. E quen xestionaba aquilo era a Casa Civil do xefe do Estado. Un galego, que era o que dirixía naquele momento a Casa Civil. E, polo tanto, non era máis que unha segunda residencia. Non tiña outra natureza. Alí se celebraban consellos de ministros, alí se instalaba unha parte da administración da xefatura do Estado. E, polo tanto, quen ocupou aquilo é o Estado. Eso se chama a usucapión, a prescripción adquisitiva. Neste caso, precisábamos 30 anos, porque era un ben inmoble, senón serían 15 ou 20, non estou seguro, se fora de boa fe. Neste caso, foi de mala fe. Se daban todos os requisitos para que se dera a prescripción e o que conclui a xuiza é que transcurridos 30 anos, polo tanto no ano 70, o Pazo pasou a ser propiedade da Administración do Estado. Ano 70, no 75 morro ditador, 78 Constitución. Ben, argumento da familia. Ah, bueno, un momento. Se o Estado adquiriu isto por prescripción, o certo é que despois da morte do dictador, quen ocupa iso é a familia. Xa non hai Estado por ningún lado. E ocupou máis de 30 anos. Que habría unha prescripción por parte da familia? Non, porque o ben, ao ser do Estado e ao servicio do Estado, pasa a ser de dominio público. E eses ben son imprescriptibles. Pero se abriu aí unha fenda que é a chamada desafectación tácita. Me espero non ser moi... Simplemente por si un lea a sentencia para que vai entendendo. Que é a desafectación tácita? Eso ocurría só no ámbito local, un decreto do ano 55, o Regulamento de Bens das Corporacións Locais, e que tiña como finalidade que cando se abandonaban as escolas. Estas escolas unitarias que había nos concellos se abandonaban, se entendía que había unha desafectación tácita, pasaba a ser ben de propios e os concellos podían vendelas, donalas, facer o que quixeran. Pero iso era no ámbito local. A Lei de Patrimonio do Estado actual derrogou esa cláusula e, ademais, iso era no ámbito local. Por tanto, a xuiza di, non cabe esa desafectación tácita. Se non hai desafectación tácita, nin cabe tampouco a adquisición pola posesión por parte da familia Franco, o ben é do Estado. O Estado está legitimado para plantear a reivindicatoria, porque, como dixen, non hai prazo, e o Estado é o propietario do ben. Por tanto, conclusión, o negocio do ano 41 é nulo e o propietario legítimo é a Administración do Estado. A Administración do Estado. Non se precisa, non se fala de xefatura, e aí remata a sentencia. É certo que a familia, e a xuiza non lle dedica prácticamente nada, di, home, en el eventual caso de que isto fuese así, indemníceme como poseedor que investín ali. Iso é algo moi habitual. Eu posúo un ben, non é meu, fago investimentos nel, o ben volve ao seu propietario, eu teño dereito a que se me indemnicen dos investimentos que fixe. Si é certo que a xuiza se despacha todo dicindo la posesión foi de mala fe. Vale. De aí que a familia pida aclaración, Franco, por que non se procedeu a esa indemnización. Tenho a sensación de que, en parte, era aquilo de coge o dinero e corre. Por lo menos que me quede aquí unos duros. Que, no fondo, que estou convencido a familia, o que pretendeu dende un primeiro momento. Se plantean, ao final, dúas cuestións que as que trasladaba e que teñen que ver moito con mobilización social. A familia invoca dúas teorías, a dos actos propios
e a do retraso desleal. Que é isto? Pasa a administración, pasa os privados. Ninguén pode ir contra os seus propios actos. Eu, ainda que teña unha serie de dereitos, non poido ir contra a miña actuación. A familia di que é o Estado e o Estado democrático, xa non o Estado dictatorial, o que consolidou a situación da propiedade da familia, porque recoñeceu esa propiedade de forma pacífica. Todos os actos que veu realizando o Estado, a administración, conducen a que recoñecía a familia Franco como lexítima titular do ben. E iso engaden unha segunda cuestión. E ademais, pasaron moitos anos, non pasaron 10, non pasaron 15. Dendo ano 78, dendo ano 80, pasaron 40 anos máis, e non se fixo nada. Ainda que a acción non prescribira, o que establece a esa jurisprudencia, ainda que eu teña acción, se me demoro deslealmente porque non me interesa facelo, que vai ser o argumento da familia, estou convencido que vai utilizar o argumento político, de, había un goberno, outro goberno, e este goberno lo que hace é lo que o outro non quiso hacer, se hai ese retraso desleal, a acción non cabería. E a Suiza aí está moi abril. E o argumento que utiliza é ni se vai contra os propios actos, nin é retraso desleal. Non houve mobilización social, non houve mobilización institucional hasta ese momento, non a houve. Pero o argumento máis importante, e miro agora para Carlos, é que non tiña, non, o Estado non tiña a documentación, nin carecía da base fáctica para poder plantar acción. Foi neste momento cando aparece ese contrato, e digo isto porque foi cando Carlos y Manuel fan esa investigación sesuda, cando aparece esa documentación e cando podemos chegar á conclusión de que aquela venda foi simulada e que, por tanto, non procedía. Ben, e aí remata a sentencia. E agora que nos queda? Pois deben de quedar 5 ou 6 días á familia para plantear un recurso que entra a audiencia provincial, un recurso de apelación. Un recurso onde se pode cuestionar todo. É dicir, volvemos a discutir sobre a sentencia. Non tanto as probas acreditadas, sino o relato fáctico e xurídico. A sentencia non é firme. A sentencia deberá firme cando non caiba ningún recurso contra ela. E que pasa despois da apelación? Temos un ano e algo, 2 anos. Pola cuantía do ben, cabería casi seguro casación ante o Tribunal Supremo. Aí xa nos votamos uns anos máis. E aí xa nos vamos a Madrid. E aí xa nos vamos a unha sala e vamos a sentar xurisprudencia. Esta sentencia non senta xurisprudencia. Digamos, non é norma. Pero cando chega o Tribunal Supremo, o que digo o Tribunal Supremo, e se o Tribunal Supremo acepta estas consideracións, e o que digo, isto sí é un fito histórico. Isto é un cambio total de paradigma. Ben, e agora paso unha opinión estricto senso personal. Como todas as que dixen hasta agora. Eu creo que é conveniente a execución provisional. Porque senón manteremos o mesmo statu quo 10 anos. E o Tribunal Supremo será na tesitura de ser el o que decida quitarlle o paso á familia. Neste momento non atopo unha razón moi clara. Sei que hai dúbidas porque a execución provisional, inda que se é unha figura normal, non é o habitual. Non é habitual, e vado a entender, se eu poño en cuestión unha venda e eu, en vez de ser un paso fora unha casa e estivera nese momento vivindo unha familia, claro, executar provisionalmente unha sentencia e votar unha familia para meter a outro. Claro, porque neste caso, unha familia non vive. Todo o contrario, está facendo un usurpio, unha fundación. E a maiores, se se executa provisionalmente, vamos millorar moitísimo a xestión do pazo. E que pasa se despois o Supremo chega e dice que non? Nada. Pois non pasou nada. Pasará moito, perdón. Pero xuridicamente algún problema? Non, eu non lle vexo ningún problema. E digo isto porque a normalización do uso do pazo, do ben, creo que axudaría e quitaría presión á reflexión política, porque senón estaremos sempre discutindo o mesmo. Porque agora mesmo lle privamos realmente a familia do pazo? Non, temos unha sentencia que di que sí, pero todavía eles poden seguir ali. A quen lle corresponde? A quen planteou a demanda, a Administración do Estado. E eu sei que están reflexionando sobre esa cuestión, eu animaríos e axudaríos. Pero é a eles a quen lle corresponde. As demais institucións poden facelo? Teño dúbidas. Teño dúbidas na medida que eles non van ser beneficiarios directos
da execución provisional. E se quen é beneficiario directo da execución provisional que o Estado non o fai, non ten moito sentido que o faga, quen teria un beneficio moi indirecto. No caso da Diputación, ningún, por exemplo. Na Xunta de Galicia, unha mellor xestión dun BIC, pero é un interés moi difuso. E eu creo que me estendí demasiado. Eu vou falar 15 minutos, pero nada máis. Vale. Moitísimas grazas, Xavier, pola túa chega. Imos agora abrir o coloquio, o que sí, xa que temos o prazer de contar con él, nos gustaría que Carlos Babío, se anima, pois fixera unha pequena intervención e a continuación as persoas do público que queirades. Sí que vos pedimos, por favor, brevidade, porque sabemos que é un tema candente, seguramente que haberá varias persoas interesadas en participar e dispoñemos de 10-15 minutos máximos, vale, por respeto aos convidados. Graciñas. Bueno, moitísimas grazas a todas e todos polos vosos aplausos, pero como xa teño comentado en outras ocasións, como di a propia sentenza da xueza Marta Canales, o resultado, a foto final desa sentenza, ten que ver con un traballo colectivo inmenso, inmenso, de moitísimas persoas, ¿no? E ten que ver, tamén o di a xueza, ¿no?, con a madurez democrática de unha sociedade. E dentro desa multitud de xente que ten participado ao redor de todo este proceso que remata con, bueno, con esa boa nova, non? Eu creo que temos persoas necesarias, que foron moi necesarias acompañando todo este proceso, pero temos persoas imprescindibles, non? En esta sala temos algunhas delas, non? Dicir, bueno, a propia Goretti, non? Dicir, Goretti, eu quero contar aquí algunha cousa que foi descoñecida, pero agora eu creo que se pode saber públicamente. Efectivamente, o Estado chegou un momento que, con todo o traballo desenvolto aquí, con todo o traballo de Goretti, a Xunta pro Devolución, os xuristas, os historiadores, o que fixemos os investigadores, bueno, chegou un momento que a Madrid non lle queda outro remedio que coller o facho. Por certo, que anos antes houbera unha exploración por parte da Alcaldía de Sada, estou a falar en torno ao ano 2008-2009, de feito, pues, houve contactos co goberno daquelas de Rodríguez Zapatero, e a posición en Madrid era completamente diferente a que despois, con moito traballo, digo, desas persoas necesarias, pero das imprescindibles, claramente, non? Bueno, conseguiu mudar esa posición en Madrid. E Goretti acompañou, xunto con outras persoas, non? Pero acompañou todo ese proceso. Tivo a intelixencia, primeiro, de impulsalo, de chegar a eses acordos e de actuar moi intelixentemente para acadar unanimidades, que iso é, como ela explicaba, non? Na Diputación, eu tamén estuve un tempo traballando na Diputación como responsable político, coñezo perfectamente como son, bueno, pues, as vísceras desa administración, e é complicadísimo, ¿no? Pero despois, bueno, claro, es decir, o Estado, como comentaba antes Xavier, bueno, non coñecía absolutamente nada, porque, mirás, non tiña coñecemento de nada, ¿no? Si é certo que a presión que había aquí, eles querían coller ese facho, ¿no? Pero, si lembrades, en aquel momento, cando a mí me chaman a Madrid, que, por certo, o día que me chaman a Madrid, está Ana Miranda conmigo en Madrid, despois comentarei algunhas cousas ao respecto, ¿no? Si lembrades, estaban en aquel momento co tema do Valle dos Caídos, ¿no? Dicir, que prácticamente estaban coa retirada dos restos do dictador do Valle dos Caídos, estaban, bueno, pues, prácticamente era radiado as contestacións dos Franco, a contestación do goberno, ¿no? E tiñan moi mala experiencia con, bueno, pues, que houbera, digamos, tanta
tanto boom mediático alrededor de ese proceso, ¿no? E no Pazo de Minas querían facelo pues, ao contrario, ¿no? Es decir, con todo tipo de discreción e que logo aventurouse como algo moi positivo, ¿no? Porque efectivamente o día que se presentou a demanda no xulgado de primeira instancia da Coruña foi unha auténtica sorpresa para os francos. Descoñecían absolutamente que levábamos máis dun ano traballando bueno, fundamentalmente a abogacía do Estado, ¿no? Pero nos fornecendos de documentación, fornecendos de relato histórico, tanto Manuel Pedro Lorenzo como a min, traballamos pues, na sede da abogacía do Estado pues, prácticamente en secreto. O sea, foi unha sorpresa para eles. ¿No? Bueno, Goretti coñecía todo o proceso. Ana Miranda coñecía todo o proceso. Ninguén intentou, sabes, decir, bueno, pues sacar réditos políticos dando unha información que podía ser negativa a elaboración da demanda, pero que podía, era moi moi tentador, ¿no? Es decir, teño esta información tal, bueno, pues que quero comentar eso, ¿no? Es decir, pues a primeira entrevista que eu teño con Fernando Martínez, que daquela xa era director para a Memoria Histórica, estábamos en Madrid Ana Miranda, ¿no? E comentamos, bueno, es decir, que había que elevar eso con discreción, que había que elevar eso con dedicación e que había que acompañalo. ¿No? E Ana Miranda, por exemplo, por eso digo que tamén eres das imprescindibles, levou-nos hasta 3 veces a Bruselas. ¿No? Tiene incluído a Manolo Monge, que tamén é dos imprescindibles, porque Manolo Monge, que está aquí con nos, pues, por exemplo, o nome da Xunta Pro Devolución, xa inventara él no ano 83, ¿no? O ano 80 e algo, e dicir, fixademos de onde ven, non? A reclamación polo Pazo de Meirás que está na propia sentencia, non? Por lo tanto, bueno, Goretti explicou perfectamente o proceso, non? Podíamos comentar algunhas cousas máis dese ano que estuvemos, digamos, traballando na sombra, pero non só traballamos Manuel Pérez Lorenzo, é dicir, Luis Bará, que está aquí tamén, pois acompañou desde o Parlamento Galego, a través do Grupo Parlamentario do BNG, numerosas iniciativas, que todas eras en conxunto, xunto cos movimentos sociais, a cantidade de actividades desenvolvidas, é dicir, no Parlamento Europeo, Ana Miranda levou esta cuestión constantemente, o que fai, vamos, é dicir, que a cuestión de Meirás este constantemente nos medios de comunicación, se está xenando presión. A acción dos 19 de Meirás, por exemplo. ¿No? Os 19 de Meirás, por que os franco piden non sei cantos centos de anos de cadea aos 19 de Meirás por unha reivindicación? Porque era a primeira vez que alguén conseguía facer a reivindicación nas torres, non? Es decir, non, estábamos fartos de ir 30 anos ali a esplanada a manifestar. Bueno, pues tiñamos a foto reivindicativa das torres que lle deu a volta ao mundo. Non? E todo ese conxunto de circunstancias, todas as que apuntou Goretti, que están na sentencia, e falan na sentencia de todas elas, que resume todo o conxunto delas como unha sociedade madura democráticamente, eu creo que o que nos debe de enorgullecer, ¿no? Que desde a base, e sobre todo desde aquí, as galegas e galegos, desde Galicia, non lles deixamos en Madrid outra posibilidade de que facer o que fixeron. Si, construído desde aquí, desde a base, desde a sociedade, desde os nosos avós e avoas que nos transmitiron esa impunidade que a nosa xeneración creo que tiñamos a débeda moral de resolverla, ¿no? Eu creo que esa é a clave, non? Pero sobre todo agradecer a esas persoas que foron imprescindibles, como Manolo Monge, como Ana Miranda, como Goretti San Martín, que traballou con unha intelixencia, porque xa remato, eu lembro perfectamente a primeira vez que falei con Goretti desta cuestión na Diputación onde estaba de vicepresidenta. Eu creo que foi a primeira persoa, bueno, creo non, estou seguro, que foi a primeira persoa que comprendeu perfectamente que é o que había que facer. Comprender que era necesario que algunha administración, neste caso a Diputación, levara esa demanda, esa reivindicación social que levaba anos na sociedade, e levaba anos na sociedade organizada, leválo, é dicir, trasladálo a unha reivindicación institucional seria
e ben organizada. E iso era complicadísimo e hai que ser moi valiente políticamente para facelo. Porque esas, digo, esas son as cousas que deixan realmente valor na sociedade. Decir, que os nosos políticos, que as nosas representantes institucionais asuman esos retos e os conduzan ca inteligencia que en este caso fixo Goretti San Martín. ¿No? Pues, o meu agradecemento a todas esas persoas imprescindibles, mas tamén as necesarias que aportaron en todo este proceso, bueno, pues, o éxito que tuvemos ao Mércores. Remato xa, é preciso o que comentou antes Xavier Ferreira. Temos, é dicir, temos unha batalla gañada, pero non é definitiva. Efectivamente, isto vai chegar ao Tribunal Supremo. Precisamos seguir traballando socialmente. Aquí non se gañou nada ainda. Precisamos acompañar esa demanda, esa sentenza agora, acompañada con reivindicación social e exixindo aos nosos representantes que tomen medidas como esa, que acaba de comentar Xavier Ferreira, que non outra que o Estado reclame a execución provisional da sentencia. E nada máis, moitísimas gracias a todas e todos. Gracias. Grazas, Carlos. Temos dous minutos para unha intervención máis. Bueno, penso que hai que celebrar o triunfo da sentencia, pero hai que prepararse o día seguinte. Bueno, algunhas cuestións que están para o día seguinte. Fálase moito da importancia do relato, es decir, a explicación que se dá á sociedade, explicación que sempre é unha explicación política, bueno, pues, o relato é importante, porque, claro, non podemos permitir que ao fío desta sentencia e desta unanimidade nas institucións, pues, alguén intente aparecer como que non é. Es decir, o traballo e o peso e as iniciativas que tomou a Diputación da Coruña están fora de dúbidas. E entón sabemos o que fixo Goretti desde a vicepresidencia e está fora de dúbida. Pero claro, que agora mesmo a Xunta de Galicia intente aparecer como que levan moitísimos anos traballando pola devolución de Pazo Meirás, pois non podemos permitir ese relato. Por tanto, hai que deixar bien claro. Non aparece nos medios de comunicación, porque non interesa. Eu escribí en algún artigo así de refilón e apareceu. O tema este do Pazo Meirás se tratou a nivel institucional en 1982 e 83 a través de iniciativas que presentamos como Esquerda Galega. No 83, na Comisión Permanente, falouse deste tema, da posibilidade desa plataforma cívica con organizacións políticas e asociacións, que daría despois paso a Xunta para a devolución, pero tamén en esa proposta de devolución do Pazo Meirás había un dato importante. O que era antes o Partido Popular, antes Alianza Popular e antes Coalición Democrática, que iban aí, votaron en contra. Por tanto, cando aparecen agora dicindo, non, es que non se... Mire usted, estamos encantados de que ustedes se asumen a isto, pero sabemos que en 1983 votaron en contra e que estiveron todos os últimos anos facendo imposible para que os francos continuasen con a propiedade. E non vou enumerar aquí todas as cousas que fixeron os francos, en colaboración con o Partido Popular. Segunda cuestión, aprender de Meirás. Primeira cousa, as batallas, estas batallas, son batallas de moitos anos. E iso tamén é unha cosa que debemos aprender. Ás veces, pois, deixamos as cosas porque es que levamos moitos anos traballando. Hai batallas que se gañan 15 anos, en 20 ou 30, e é un traballo de fondo, de maratón. Primeira cuestión. Segunda cuestión, non chega co traballo institucional. Es decir, o traballo constitucional, a veces, é a culminación de todo un proceso. Pero si non estamos 15 anos desde a CRMH da Coruña dando a vara e movilizando a xente e informando, porque a xente pensaba que iso era un agasallo e que os agasallos non se devolven. Bueno, pues, ese cambio de coñecimento pola xente foi froito de un traballo informativo de explicar que foi un robo. Segunda cuestión. A batalla de Meirás continúa e hai que preparar as seguintes. Una das próximas debe ser recuperar tamén a Casa Cornide e estamos en eso. Es decir, que non acaba. E as estatuas de Abraham e Isaac, etc. Tercera cuestión. Que facemos cos organizadores do robo? Unanimidade.
Estamos todos de acordo que o Pazo de Meirás foi un espolio e un robo. De acordo. Oiga, e cos organizadores do robo que facemos? Ah, no, a ese non se les pode tocar. Non se les pode tocar. Teñen unha biografía branqueada e son benefactores e fixen unhas cosas moi boas. Aí están Pedro Barría de la Maza, Alfonso Molina, Sergio Peña María de Llano, etc. Por lo tanto, a Batalla de Meirás continúa tamén quitando as distincións honoríficas que teñen todas estas personas que son os promotores e protagonistas deste robo. Na Coruña, pues, as principais avenidas da Coruña, as dúas principais avenidas, levan o nome de Barría de la Maza, Alfonso Molina, e outra rúa para Sergio Peña María, fillos predilectos, adoptivos, etc. En Sada mismo, temos esa situación. É un momento extraordinariamente oportuno, ahora mismo, para hacer unha campaña informativa en Sada, explicando que hai esa sentencia, que moita xente non se enterou, e que, por lo tanto, as persoas que organizaron ese robo, concretamente Pedro Barría de la Maza, non poden ter unha avenida, non poden ter unha distinción de honorífica e non poden dar o nome a un colexio en Sada. E é un momento agora de facer ese tipo de actividade para retirar tamén distinción. Por lo tanto, a Batalla de Meirás tamén hai que gañarle en este campo. Máis nada. Moitísimas gracias. Bueno, moitísimas grazas a todas e a todos por vir. Grazas de novo a Goretti e a Xavier por acompañarnos hoxe. Vémonos pola tarde.